O Pazo de Goián acolleu este sábado a gala anual da Asociación Barbantia na que fixo entrega dos seus premios, os Sereos. Ante un concorrido auditorio, a noiesa Ana Blanco recollía o premio á Traxectoria Cultural no Barbanza. O meu agradecemento, a miña ilusión tamén, lévame a pensar que este premio vai moito máis alá dos meus cativos méritos. Creo honradamente que, dados os meus 91 anos, que este é un premio á resistencia. A Fundación do Museo de Artes do Gravado foi merecedora do galardón á Iniciativa Cultural no Barbanza. Recolleu o galardón o seu presidente, Manuel Ruiz, quen quixo agradecer o labor de Javier Expósito, impulsor da Fundación. É só unha persona e unha familia como a del que fixeron pois da arte a súa ilusión, que fixeron precisamente da súa filantropía, pois que hoxe podamos estar presumindo do museo máis importante do gravado que existe en mans privadas quizá no mundo. O último en subir o estrado foi o académico Xesús Alonso Montero, Premio á Cultura Galega, quen destacou no seu discurso o gran labor de Barbantia ao longo de 2 décadas a prol da cultura. Pois ben, hoxe estamos asistindo aquí a un acto de cultura tan importante que se houvese aquí un cronista con facultades para falar en nome da humanidade cultural, diría que hoxe Boiro é a capital literaria non de Galicia, non de España, non da Península Ibérica, é a capital literaria do mundo. Probablemente non hai noutras partes do mundo moitos actos desta emoción, desta vibración, donde a cultura sexa algo que abre os ollos, porque se non abre os ollos, a cultura non é cultura. A xornada rematou cun xantar de confraternidade ao que asistiron os socios da entidade xunto cos premiados.